Nos últimos meses, España viviu unha das olas de incendios forestais máis graves da súa historia. No verán de 2025 calcináronse preto de 120.000 hectáreas en Galicia só no mes de agosto, o que converte este episodio nun dos máis devastadores da comunidade. Neste grave escenario, a provincia de Ourense foi especialmente castigada. Perdeu 70.000 hectáreas, converténdose no territorio máis afectado da comunidade autónoma. En concreto, as comarcas de Verín, Manzaneda e Valdeorras figuran entre as zonas que máis sufriron. Imaxes como esta, onde se ve o gando sen pasto e os prados completamente queimados, lembran que o lume tamén afecta ás persoas que viven do campo. Todos teníamos todo y quedamos sin nada, sin nada, sin nada, y no fueron a ayudar. Xa non teño luz. Ten agua, sí. Agua embotellada e todo. Así mesmo, hai noticias como esta onde se mostran as propiedades arrasadas de Petín e Valdeorras. Isto é unha zona de guerra. Isto... No, é unha barbaridade isto. Ou noticias como esta outra que recollen o testemunho de veciños que pasaron noites enteiras loitando contra o lume. Todo isto afectou tanto ás zonas rurais como aos espazos naturais. Polo tanto, foron días de gran preocupación xa que o lume chegou ás aldeas. E este, co seu paso, foi deixando montes enteiros convertidos en cinza, animais que perderon o seu hábitat e outros que morreron, terreos empobrecidos e con poucos nutrientes, o que dificulta que a vexetación volva a medrar, a contaminación do aire polo fume e as cinzas, veciños aterrados que colaboraron constantemente e centos de brigadas que traballaron sin cesar. Para coñecer mellor esta realidade e entender que se pode facer para evitala, falamos con Uxía, capataz dunha brigada forestal de Viana do Bolo. As principales causas dun incendio forestal son por factor natural ou factor humano. Factor natural, un exemplo moi claro é basicamente ve unha tormenta eléctrica, cae un raio con tal mala suerte que cae nun souto, nunha touza ou nunha masa forestal e iniciase un incendio. Despois están os factores humanos. Factor humano, pois por exemplo, o máis común é que veña un personaje colle lle poña lume nunha cuneta ou que poña unha mecha, hai moitos métodos. Outro factor tamén pode ser que o mellor empeces a desbrozar con tal mala suerte de que faz chispa e tamén podes iniciar outro incendio forestal. Para evitar os incendios forestais, principalmente, o que hai que facer é prevención e non extinción. Pois para facer a prevención, primeiro hai que facelo no inverno, non no brao, porque no brao é cando máis probabilidade tes de incendios, é cando tes menos eficacia na hora de facer prevención. É dicir, unha boa prevención sería arreglar os cortalumes, arreglar pistas, arreglar pozos de auga, por exemplo, arreglar os montes para que o gando poda subir eles, que non sea solo carqueixas, xestas, fiunchos. Tamén se poden facer queimas controladas, arreglar as plantacións, en vez de ser plantacións de especies pirófitas como é o pino e o eucalipto, pódese facer de castiñeiro, que son especies frondosas, de rebolo, de especies que tamén lle poda sacar produción. A verdade é que non se pode enumerar un número de danos que houbo nestes incendios. Foron moitos os que houbo, arderon casas, arderon coches, arderon maquinaria agrícola e forestal, motobombas, coches do servicio, especies protegidas, explotacións, serras enteiras de pueblos. Por exemplo, teño un compañeiro aquí de traballo que lle ardeu unha explotación enteira de gando, eran unha explotación semi-extensiva, arderonlle 1.500 rollos, arderonlle vacas, arderonlle os cais todos que tiña. Queimáronse compañeros meus e houbo pérdidas de vidas humanas nestes grandes lumes, e aquí no meu distrito, por exemplo, houbo 7 mortes, moitos queimados de xente voluntaria. A verdade é que non se sabe un número exacto de todo o que ardeu. Un galego vou responder depende. Non é o mesmo un bosque de frondosas que de pirófitas. Depende que especies haya, depende de como foi o lume, se foi de copa, subterráneo, se foi superficial, despois que temperatura colle o suelo, que iso é moi importante a hora despois de facer plantacións e axudar a mellorar ese bosque. Pois depende
como foi a hora de apagar o incendio. Pois tamén o máis importante é como é despois do incendio. Despois dun incendio, o problema máis grande do terminar un incendio é a auga. Se ven un día que chove torrencialmente, o que fai a auga é arrastrar todo iso. É dicir, que se enchoupan os manantiales, túpense basicamente, os animales non poden beber desa auga. Por exemplo, quítanlle ese material que ten por riba a terra que o mellor axúdalle a salir adiante. Canto tarda? É incalculable o que se pode volver a habilitar un bosque. Tamén falamos con Aníbal, xerente dunha armería e coto de caza en Valdeorras, e ademais agricultor. Os animales salvajes, cuando arde, buscan zonas donde non ardeu, lógicamente, porque donde ardeu pois non ten nada. Pois sí que é verdad que co paso do tempo empeza a brotar a comida ou as ervas novas, sí que é verdad que se volven a ver nas zonas queimadas, pero normalmente, pois lógicamente, o que non morre co lume, pois desplázase a outras zonas donde non ardeu. Pois nun principio Galicia temos moita suerte porque nun breve plazo de tempo o monte volve a regenerar moi rápido, non? Has visto en outros incendios que hemos tido, en 3 anos recuperou moi ben, había moito monte. Os animales, en un principio non deixan de ser unha catástrofe, vale? Dito sea, po mundo da caza como da ganadería ou como sí que lle ven porque nace pastos novos que non é que sea bon, repito, pero a caza recupérase porque sale, digamos, pasto novo despois de arder. Nos empleamos todo o que gestionamos en facer cortalumes, en facer sembras, en facer moitos traballos que son todos a poder paliar os efectos do lume e para poder prevenir o que pode pasar co lume, vale? A agricultura, eso é, vamos, aquí nos viñedos, por exemplo en Valdeorras, vale? Co lume que tuvemos foron uns catafogos naturales, o sea, foi onde se parou o lume, non se parou en outro lado, parouse nos viñedos, que é a agricultura principal de Valdeorras, vale? Foi en moitos pueblos a salvación do propio pueblo. Realmente as persoas que somos do monte sabemos como cuidar o monte. O que ao mellor fai as leis non sabe como se cuida o monte, que eso suele ser o problema. Que vivindo no rural, o lume existe desde fai miles de anos, o monte existe desde fai miles de anos. Nunca foi un problema hasta que ao mellor xente que gestiona mal aplica unhas normas que non son acorde co monte, co natural. Por exemplo, vivindo nunha ciudad, cando ardeu ao rededor do barco, eu non tiña medo de que me ardera a miña casa no medio do barco. Pero sí que moita xente arderonlle casas nos pueblos. É unha mala gestión que ten os pueblos. Ao final, a xente do monte sabe como manter o monte, porque o leva facendo miles de anos. Aprender, todos temos que aprender, debemos pensar que estamos facendo mal, non aprender, porque aprender sabemos, que o que non facemos ou o que estamos facendo mal.